secretario, lévola e dice o que hai. A Asociación de Veciños San Juan de Alameda de Chantada renovou o pasado sábado a maior parte da súa directiva. A Asamblea Xeral levouse a cabo no Salón de Atos dos Sindicatos, onde acudiron parte dos veciños da asociación. A directiva quedou composta por Manuel González como vicepresidente, Jesús Ortega, secretario, Antonio Laje, tesoureiro, e como avogais Dolores López e José María Regal. No posto de presidente repite Francisco Viñas. Eu non sou máis que ningún dos outros das asociacións, porque todos somos iguales. Entre todos tomamos as decisións oportunas que nos parecen claras. Non se toman as miñas. Hasta agora tomábanse as miñas porque era eu solo, non había máis naide. A outra directiva axudaba, pero relativamente, non? Entonces, bueno, fun eu facendo como pude. Unha nova directiva que ven chea de proxectos e ilusións. Seguirán axudando a organizar o San Xoán e facendo os magostos. Tamén continuarán cos pequenas viaxes turísticas e algunha que outra sorpresa que polo de agora non quixeron desvelar. As axudas ao San Juan e a Magosto, iso vai existir igual, vamos, eu penso que non van a negalo. Haberá comidas igual, seguirase facendo excursións, porque parece que foi toda a maioría dos socios que foron, bueno, quedaron contentísimos da excursión, non? Bueno, hai algunhas cousas máis, pero se che digo, sin falar con eles non podo, non debo, vamos, porque despois digo aquí e mañá non se fai, entonces a xente ao mellor pensa ao revés as cousas, vamos.